nos primeiros días que empezará mañán. Mañán é o primeiro día que empezan a preguntar os sinais novos e a xente está pues, tensa, digamos. Claro, quere repasar. Pois veña, para sudarlles a todos, por se está algún ou algunha na casa vendo o termómetro, imos a comezar a repasar. Vea, cales son, digamos, as novas sinais, aí estamos vendo as no pantallón, que poden caer xa nese examen de conducir. Bueno, vemos aí arriba, o primeiro é o de perigo do xabaril. O que temos é que antes era un cervo, sí? E, bueno, en Galicia hai, pero non tantos como... Como xabarils, efectivamente. Todos temos algunha anécdota, ¿no?, de alguén que se estampou contra o xabarín, máis a familia toda o xabarín, non? Era necesaria, digamos, vale? Entón van a poñer nas zonas nas que vayan... Alerta xabaril, e logo esas dúas que se ve aí unha persoa cun bastón... Vale, eso supoño que... A ver, supoño. Poñerán nas zonas onde haxe xente con problemas de mobilidade, problemas motrices. Entonces, pues imagino que hospitais, residencias, tal, para ter en conta que isto é unha convivencia e que temos cuidado que a xente que anda pues, máis a modo, ou cun bastón, cunha silla de rodas, cun andador... Claro, que teñamos cuidadiño. Anda, entran os patinetes. Por fin, por fin. Os patinetes levamos convivindo con eles moito tempo, uns mellor que outros, sí, levámoslos mellor que outros, pero era necesario un sinal de que puxera que está prohibido ou que está obligado a ir por ali o patinete. Vehículos de movilidad personal. Esa sinal do medio que temos aí, vea, vehículos de alta ocupación. Sí, Santiago comarca non leva nada desto, sí, pero sí que Galicia en xeral non hai o que hai en cidades grandes, vale, pero aprendemos a conducir en calquer cidade, así que son para os vehículos de alta ocupación que serían de, pues, para consumir menos, contaminar menos, que te poñas de acordo con alguén para ir a traballar varios no mesmo coche sin mover tantos coches, para que haxa menos contaminación. Entonces, teñen obligación de ir como mínimo os ocupantes que poñan aí. Normalmente estos están nos paneles de mensaxe variable que estarán arriba para que vayan poñendo pues, 3 ou máis, 2 ou máis, o que sea, pero ese é un sinal fixo. Sería que sempre vai estar con 2 ou máis ocupantes. Bueno, pero que interesante, porque así nos imos visualmente familiarizando con estes novos sinais. E logo, este último, de que sería zonas residenciais. Bueno, non exactamente... A ver, este é un sinal un pouco complicado porque hai outro parecido que non o retiran, non sustitúe o que estaba antes. Entón, hai un que ten, que non sei se vos dades conta, que é rectangular e unha familia, o sea, unha casiña, un neno, unha pelota e tal, e iso é para as zonas residenciais, suelen poñelo ali para que vayan a 20 por hora e que os nenos podan xogar na rúa e que estén ali xogando a pelota. Este o que é unha zona de convivencia, de coexistencia. Entón, aparece no debuxo un turismo, aparece unha moto, un peatón con un neno pequeno e pon limitación a 20. Enténdese que van a poder ir ciclistas, van a poder ir en nos dous sentidos e van a ter prioridade o peatón. Sí? O peón ten prioridade, pero a velocidade máxima para todos serán 20 por hora. Vale, estos son, creo, Beatriz, os novos sinais, pero logo hai outras que se modifican, non? Sí. Modifícase para dar un poquinho máis de claridade, porque non é o mesmo velos así parado que ir conducindo, non? Vou conducindo, vou a certa velocidade e non entendo ben, non? Entón, o primeiro que se ve aí de perigo, antes eran esos puntiños que o que dicían era que había pouca visibilidade. Ahora puxeronlle esas líneas horizontais, bueno, claro, para min... moito máis evidente, sí, non? É máis evidente para min. Que dicía aí esa rapaza da rúa, veñen lóstregos, non? Vale, vale. Entón, bueno, é simplemente problemas de visibilidade, pode ser por néboa, por choiva, por granizo, por lo que sea. Mira, a segunda encántame o cambio, porque os que vemos regular agradecese. Efectivamente, e hai xente que ten problemas de lateralidade que non sabe cando sube e cando baixa esa rampiña, entón puxeron a flecha que é moito máis aclaratoria, cando baixamos así e cando subimos para outro lado e listo. E o terceiro cambio de vehículos agrícolas? Vehículos agrícolas, bueno, puxeron o caperuzo ese arriba como unha, bueno, porque normalmente van distintos, xa van máis protegidos e tal, e entón puxeron eso que non é que circulando na rúa se vai a ver moito mellor, pero bueno, é máis aclaratorio. Pero pareceme interesante porque aquí, por exemplo, Maximino sempre nos conta, non, que é moi importante que os vehículos agrícolas incorporen esa cabina para maior seguridade, non? Tamén é un xeito de que todos nos mentalicemos de que así é como deben ser os novos vehículos agrícolas. Bueno, e logo, Beatriz, outro gran cambio que seguro que viron vostedes nas noticias, etcétera, ten que ver cos exames, cos novos exames de conducir, que se van a volver, non? A idea que que non nos aprendamos esos test de memoria, como facíamos todos. Sí. Que termina un sabendo que a resposta número 5 é a A e a outra é a B, non razonaches nin o que che preguntan, nin nada. Entón, bueno, a idea é que razonemos un poquinho máis, que entendamos a vía, porque de verdad é moi complicado a xente que aproba a teórica levar despois esa teórica á práctica. Levamos no coche, pero non te acabas de probar a teórica e xa non te acorda isto, non? Porque non entenderon moi ben. Pois se che parece, Beatriz, imos ver contigo un exemplo de preguntas que ti mesma nos
propuseches, non? Vale. Para que se fagan vostedes unha idea de por onde poden ir os tiros nestes novos exames que, como nos está explicando Beatriz, a idea que se san un híbrido entre a teoría e a práctica. Por exemplo, imos ver na casa todos atentos, eu a primeira que aquí saberán vostedes que vou a pifiar seguro. Imos que a primeira pregunta que ten que ver, aí estamos vendo, que facemos antes dun cruce sen sinalizar, vale? E damos, compañeiros, vou a ler aquí 3 opcións, a ver se podemos ver ese cruce, compañeiros, non? Porque a idea non é ver como unha situación real, aí a temos, non? Eu vou neste vehículo e atópome, non vea, cun cruce que non está sinalizado. Sí. Que debería facer eu como conductora? Damos prioridade aos que veñen da dereita, damos prioridade aos que veñen á esquerda, pasamos o máis rápido posible. Son sincera? Veña, eu diría a 3. A 3. Aceleramos aí, a ver. Aceleramos. Vale, primeiro, en este caso en particular... Sería correcto, por certo, a 3? No. Non, evidentemente damos prioridade aos da dereita. O estar sin sinalizar o que temos é a prioridade de sempre, que foi ceder á dereita, non? Entón, cedemos á dereita, pero neste caso, nesa situación real, o que tenga de maiores é unha furgoneta ao lado esquerdo. Así que chegaremos con precaución, porque non se verían os peóns. Estamos vendo, Bea, o vídeo da solución, efectivamente, que quere ver a dereita, non? Perfecto. E despois atravesaremos a intersección. Pero primeiro, pois eso, observar que non se vía nada o peón desde a esquerda, así que con moderación chegaremos cedendo a nosa dereita. Claro, pareceme interesantísimo este novo tipo de exame. Imos a por outra situación. Veña, na casa todos pensando tamén. Cun ciclista, en este caso, con unha situación, verdad, Beatriz, moi habitual, non? Sí, sí. Que vayamos, aquí vemos, pois circulando, e nos atopamos cun ciclista que, claro, vai un pouco máis despacio ca nós. O mesmo, aceleramos moito para adiantar, agardamos a que colla a súa saída, adiantamos pola dereita. A ver, eu vou dicir o que faríamos moitas veces, que creo que estará mal tamén, acelerar moito para adiantar. Sería correcto? Non é correcto, non. Non. Vale. Habería que agardar ao polo ciclista. Vale, ¿no? O ciclista vai facendo exercicio. É saudable, non? Sí, sen dúbida. Estamos nunha convivencia na que o ciclista vai mellor que nós sentados ali, vai facendo exercicio, queimando grasas, sí? Certo, vale. Entón, o primeiro é respetar que el vai facendo o seu exercicio, que vai ben posicionado, van perfectamente posicionado a súa dereita e que estamos chegando a unha glorieta. Aí vemos efectivamente o correcto, que como nos está contando Beatriz, seguir con paciencia, subimos a radio e esperamos a que o ciclista efectivamente colla a saída. A paciencia non é máis habitual, pero efectivamente é así. Non atosiguemos os ciclistas, claro, vale? se nos cae esta pregunta no futuro exame, xa saberíamos como obrar. Imos a por a última, Beatriz. Por favor. Isto moi divertido. A ver que situación vemos agora. Vemos un vehículo nunha rotonda. Vale, vemos un vehículo nunha rotonda, que está tamén é moi de exame de conducir. Por favor. Que facer, non? Se seguir pola esquerda ata que nos deixen meternos, paramos o coche ata que nos cedan o paso, atravesamos porque temos prioridade. Ui, estas da rotonda eran sempre super difíciles. Eu diría B aquí. Paramos o coche. A ver, paramos o coche ata que nos cedan o paso, compañeiros, Bea. Non. A ver, nunha glorieta que se circula... Seguimos pola esquerda ata que nos deixen meter. A ver, a prioridade ten isto das glorietas que podíamos facer un máster, porque a xente non ten nin idea de circular polas glorietas. E todo o mundo pensa que leva razón. Aquí estamos vendo, Bea, mentras falas cal sería a solución. Vale. Vemos ese vehículo vermello que tería que... Aí, enfadado. Non, o que temos é que nos entendo que neste vídeo que vamos é polo carril interior. E o que ten preferencia é o roxo que vai polo carril exterior. Entón, eu quero cambiarme para fora e non podo pasarlle por riba. O mismo que non lle pasaría por riba se a carretera, se a estrada fora recta, non? Claro. Eu entendo que se vou nunha línea recta e teño un vehículo a miña dereita, non lle paso por riba. Se máis poño intermitente e paso lle por encima. Non. O que fago é cederlle o paso e tal, pero non paro o coche no medio da rúa para poder cambiarme. Seguirei circulando e que non teña unha ocasión, pois salirei. Pois, Bea, pareceme interesantísimo estes exemplos que nos trouxeche, pois eso, de situacións que poden figurar nos futuros exames de conducir, entendo que coa idea de que sexamos maiores conductores.